en directo, sí. Saúdos cordiais para toda a afección. O encontro desta tarde está a piques de comezar e nós preparados para un programa cheo de palabras e de emoción. O fútbol é o deporte máis popular do mundo e para demostrarnos que del nacen centos de palabras acompañaránnos persoas que o viven dende distintos puntos de vista. Marchamos a Boiro a coñecer un grupo de rapazas que saben ben que para ser campeoas hai que adestrarse moito. E como non, coñeceremos tamén os nosos deportes tradicionais, eses que por máis que pasen os anos non deixamos escapar. Desde os primeiros anos do século XX, os deportes convertéronse nun fenómeno social e xornalístico de primeira magnitude. Case nada queda fora da súa influencia, e moitos dos termos da linguaxe deportiva pasaron á fala común. Na actualidade, o fútbol é sen dúbida o deporte con máis repercusión e con máis seguidores. As retransmisións dos partidos de fútbol ocupan un lugar privilexiado en todas as grellas das radios e das televisións. De feito, son dos programas con máis audiencia e convertéronse nun auténtico xénero propio. Os locutores de fútbol son os responsables de transmitir as emocións que se viven no estadio. Luís, Gustavo, cales son as vosas xogadas de fútbol favoritas? Pois para min, si teño que elexir en canto a estética, pois quedome coa cola de vaca ou coa Rabona. Rabona é unha cousa que sou fan os xogadores que xogan moi ben o fútbol, porque se o tento eu, igual rompía un ocello. El Rabona ven sendo algo así como que golpeas co pé que pasa por detrás do pé de apoio. Así este sería o pé de apoio, con este pé farías así, bumba, e golpearías así. Entón Rivaldo fai moi ben as Rabonas, ou Yalmiña, os brasileiros, e Maradona o argentino. A man de Deus é unha que se lle apareceu a Maradona nos cuartos de final do Mundial de México 86. Estaban xogando contra Inglaterra e o primeiro gol axudouse un pouquiño coa man para marcalo. Logo ele explicou que foi un gol que se marcara un pouco coa cabeza de Maradona e un pouco coa man de Deus. Aproveitando que estamos aquí en Riazor, quería facer mención a unha xogada que fixo Yalmiña fai uns anos, cando o Deportivo ganou aquí a Liga contra o Madrid, que fixo unha lambreta chamada así, non sei por qué, non sei de onde vai vir o nombre ese. Polo estilo da moto, pola lambreta, pola forma que tes de pisar a lambreta para que encenda. Vale. Pois, que lle tes que dar despois para atrás. Digamos que Yalmiña acelerou, pasou o balón por detrás do seu corpo e fixolle un caneo aos xogadores do Madrid poñéndose o balón por riba. Esa xogada non acabou un gol, pero para mí é a máis sublime que vin eu nunca na historia do fútbol, por encima da cola de vaca de Romero. Cola de vaca. Ven sendo algo así como coller a pelota co interior da parte do pé e xirar como se fose un movimento da cola de vaca, así como unha parábola de 180 grados, e marchar do xogador. Que expresións do fútbol que pasaran á fala popular vos parecen máis curiosas? O de casar de penalti. A min, pois, non sei por que se di, de feito. Non sei por que se di o de casar de penalti, pero é unha xogada do fútbol, unha acción do fútbol, que pasou á fala. O saque de banda, por exemplo. Gol olímpico. As Rabonas. Ou a palanca que fai Raúl. Eu non che sou moi futbolero. Penalti de Escorpión. A man de Deus. Casas de penalti, ter o balón fora. Saliu yo tiro pola culata. Colarlle un gol al gen. Barrenazo. Por que credes que a linguaxe do fútbol utiliza tantos termos bélicos? Bueno, por esa analogía que se pode facer entre o campo de batalla, que é este, con dous equipos uniformados, que entran nunha loita, conflito de intereses. Case empezando xa por tiro, por disparo, fusilar o porteiro, e ademais é algo que xa os propios futbolistas, os propios entrenadores asumen. Hai que ir á morte, hai que levar todo por diante. Xa non só de fútbol, sino un tío de baloncesto, se un tío está metendo seguido canastras, dice que é unha metralladora. O sea, que non ven só do fútbol, ou un canonazo que pega un dianteiro, ou un barreno. Algúna vez dixestes en directo algunha expresión incorrecta? Agora mesmo xa levamos ditas non sei cantas. Debeu de ser na primeira retransmisión cando cheguei á tele, estaba facendo pé de campo. Eu viña de traballar moitos anos en Madrid. Lembrome que entrou un xogador a realizar exercicios de quecemento, pero naquel momento dixen exercicios de esquecemento.
Bueno, a mítica é confundir o couto co coito. Estadio. Ademais dixen o caso ao principio do partido, dixen a palabra interceptación. O sea, a defensa fixo a interceptación desa xogada, dese balón. Estuve en todo o partido fatal, pensando, vaya burrada que acabo de dicir, vaya animalada, xa verás ti o como me van poñer ao chegar. E ao chegar aquí mirei e valía. Pero patadas ao dicionario, moito. Que palabras do léxico galego do fútbol na televisión lle resultan curiosas á xente? Pois a min sempre me fixo moita gracia de curruncho. É que a mí hai un veciño que cada vez que me ve sempre me di como decides iso do saque desde o curruncho? Te me comentado moita xente pola rúa, pero que é iso de pecha cancelas? E claro, é o último clasificado. Cando hai un xogador que ten que sair ou que sufría un percance no terreo de xogo e ten que sair unha padiola ou unhas angarellas. Pois levar unha chosca cando a un equipo lle caen goles ata no DNI. Cocheno, que querías decir exactamente? Pois iso, Cocheno, un xogador que lle pega coa esquerda. Bueno, eu tiña moita discusión coa xente polo de cartón marelo. Marelo. Entón a xente da miña zona, do interior de Melide, dixeme, marela é a vaca amarela. Vestiario, adestrador, eu creo que esas palabras, gracias ás retransmisións do fútbol, xa quedaron... A xente xa as vai aceptando como propias. Unha das que chegou moito ao corazón da xente, en vez de afeccionado, quedou a palabra xeareiro. Xareiro. A chosca, curruncho, sí. Bandeirola. Espeque. Collesme en Elvis. Gardamallas. Caneo. Bandeirola. Xeareiro. A palabra xeareiro empezouse a aplicar recentemente no galego para designar o seguidor dun club, o afeccionado que asiste a un partido de fútbol para animar o seu equipo. Os significados tradicionais da palabra, recollidos nos dicionarios, eran os de persoa que provee de alimentos unha casa ou cliente, persoa que acode a un negocio. Xeareiro deriva de seara. Esta palabra, seara, e a súa variante senra, son de probable orixe celta e significan terreo cultivado. O fútbol permitiunos recoller, por exemplo, parte dun léxico que estaba restringido aos xogos de nenos e ao fútbol modesto, permitiunos estendelo a toda a sociedade e recuperar parte dese léxico que, como digo, xa estaba perdido. A xente ve que o seu idioma serve, por exemplo, para retransmitir un partido de fútbol sin ir máis longe. Eso xa ten a súa importancia, porque antes de que chegara a televisión de Galicia, a xente non sabía que iso era algo viable e factible. A Rianxeira, unha das cancións populares máis coñecidas, foi composta na emigración en Bos Aires en 1947. A partir dos anos 90, a Rianxeira empezouse a cantar nos partidos dos clubs de fútbol galegos, principalmente nos do Celta, e así foi como unha canción nosa se fixo coñecida en toda España. Que vergonza, eu aquí facendo o ridículo diante destes dous expertos. É moi mal xogando a pelota, Faise o que se pode. Que tal, teño futuro nesto? Non demasiado. Os postos dos xogadores, como se chaman? Lateral, hai os centrales, outro lateral izquierdo, dereito, hai os medios, os do medio campo. E aquí Fran, de que xogaba? Bueno, Fran xogaba por a parte izquierda, o que pasa que él, como dicía o argentino, era polifuncional. Universal, ¿vale? Xogaba en todos os lados. Dalle desguello, coño, dalle desguello. E como é desguello? Eso dijo eu, como é desguello. Así, oye así. Ai, moi ben. De punteira, co punteirolo, vamos, pode pegar co interior, co exterior, co peine total. Hai o coleo, hai o centro, o pasa fora ao extremo e poder entrar a rematar. Hai moitas xogadas, non? O sea que no transcurso do xogo todas son xogadas de control, de pase, de amortiguamento. De pequeno lle chamábamos canear, Claro. regatear, vamos. Cando colles a pelota empezas a chupala, non? Ai, chamámoslle a un que leva a pelota moito,
que leva conducindo polo medio do campo, chamabanlle carteiro, me entendes? O carteiro. Claro, porque non soltaba a carta, non soltaba a pelota, a escoba, o que barría, o que acudía ali onde era necesario, cando a defensa fallaba. Cando golpeamos o balón moi forte, como lle chamamos? Furar a bola, por exemplo. Eu creo que o mellor é darlle aquí uns toques, non? Mais ou menos. E vou estudar o terceiro, pero unha sola, Adestrar ou adestrarse quere dicir exercitar ou preparar un animal ou unha persoa para que faga determinadas cousas, ou ben exercitarse ou facer que alguén se exercite na práctica de algún deporte. Ven do latín dextru, que significa destro, hábil, como é a man dereita, nas persoas que non son zurdas, claro. Debemos dicir eu adestreime. Hoxe Fran non se adestrou. Entrenar é un castelanismo que debemos evitar. E o sábado empezamos a Liga, Sí, contra a Mondoñedo. este ano eu creo que vamos ganar máis partidos. A ver, falta fará. As novas escolas están algo mellor equipamentadas. Sí, Só falta entrenar e xogar ben. xogar en equipo, Claro, non chupar. como a faz algunha vez. Hai que facelo algo máis a menudo, entrenar máis. E non estar sempre aí metido na casa xogando algo. Por exemplo, ordenador ou outras cousas. Eso falo tú, Non nos engañemos que tú tamén aí non digas nada, Héctor e Santiago son de Río Torto. Non teñen geada nin seseo, e usan tú para a segunda persoa do pronome. Hai que dar todo. Estou aquí con Claudio e con Diego e imos xogar un partido entre amigos. Un partido entre amigos que... Como se chama ese partido? Como lle chamades? Pachán, un rebumbio. Rebumbio? Cal é o rebumbio? Máis corto, digamos. Máis delimitado o campo. Sin porteiros e nada. É unha pachanga, sería con uns porteiros, un campo de futsal ou de fútbol e amañamos ben. Cando sae mal, un churro, non? Sí, un churro. Cando tiras moi forte, un trallazo, un furo. Un furo? Sí, cando éramos cativos, un furingolo. Un furingolo. Non valen furos. Unha xogada moi clara, xa mandas moi longe, sí. E la embarcona? Sí, máis ou menos, sí, dese estilo. Como lle chamades ao que leva moito tempo o balón e non o pasa? Un chupón. Sí, típico non é chupón. máis. Un que fai falta a pelota pelo solo. Ese está noutro partido. Ese ven a xogar a pachanga, pero está a xorro. Ese é a estrellita de... Sí. Entre os amigos. Ese é o xogador de fútbol frustrado, sí. O que leva pegada ao pé, ese. A ver, a excusa de vir a xogar o partido é o pospartido. É ir a tomar unhas cañas, é o terceiro tempo, como din en rugby, pero aquí adecualo ao fútbol. A xente que polo menos xa non che ven xogar, e cando vamos tomar a cerveza xa está ali esperando. Xa se rin por ese, veñen no terceiro tempo. Veñen o importante. Sí, o importante. Queres saber os nomes de guerra? Sí. Este é o Maradona das casas baratas. Maradona das casas baratas. Sí, este é a panteira de Mozambique, Claudio. O terror dos gardamallas. Aquel da sudadera amarilla, Chevantón. Chevantón. Tamén, o terror das áreas. O que está centrando, o llavero. Ese que vai a rematar, Ruben Giggs. E vosotros xogades ou que? Imos. Imos, ou? Veña, eu quero xa de porteiro, Miche Salgado, Óscar Pereiro, David Cao. Actualmente Miche Salgado. David Cao. Marta Bobo, Alba Caride tamén. Fernando Romai, por exemplo. A ver, Roberto Lago, Roberto Trasorras. Álvaro Pino, que foi o máis... Óscar Pereiro. Chus Lago. Álvaro Pino. Trasorras, por exemplo. Iván Roña. O Guiña. A Miche Salgado. Sergio Vallejo. Despois de levar unha boa ración de fútbol, fun buscar outros deportes dos que sacar triunfos e palabras. Pensei que coa cantidade de mar que temos, algún deporte relacionado con el habería. Fun ata Cabo de Cruz, en Boiro, a falar cunhas rapazas que destacan nun deporte náutico.
tal? Mi má, iso debe pesar, non? Un pouco. Pode ir con vos, que teño que cazar unhas palabras. Vale, veña, embarca. Lucía, como se chama esta embarcación? Traineriña. Traiñeiriña? Sí. E que máis tipos de embarcacións hai? Está o batel e máis a traiña. O batel é o máis pequeno. Van 4 personas e máis un patrón, 5. Aquí na traineriña van 6 e máis o patrón 7. E na traiña van 13 e o patrón 14. Como se chama onde vos sentades? Mancada. E despois está o fingadeiro, que é onde apoiamos os pés. As hinchas son as cordas onde, para non caerte, para suxeitarte. Os estrobos son estes, para suxeitar o remo. Métese por dentro e enganchalo no tolete, que son estes. Que máis pezas ten a embarcación? A da patrona é pica. E o palote teno a proel, que é ese pequeniño. O de madeira pequeno. Son distintos tipos de remos. Sí. O palote é o que lle axuda a patrona a facer a virada. Na competición, chegas a unha boia e tens que dar a volta. Tela que bordear toda. Se non a colles, tela que volver a coller porque non descalificanche. Vamos a virar babor á zona dese lado, que lava ou xía, depende. E estribor sigue remando. Tacha ou... Non, estacha é o que vai suxeito á boia, que é como un cordel, é un cabo, e vai suxeito e vai na auga, dentro da auga. Utilízano para cando nunha regata vai moito temporal, enganchan os patróns e así é moito máis fácil dar a saída. O nome desta embarcación é un derivado de traíña, unha arte de pesca de arrastre que se empregaba para a captura da sardiña. Tanto a arte como a embarcación introduciron nas nosas rías os cataláns no século XIX. Antes de usármola en Galicia xa era moi habitual en todo o Cantábrico. As traiñeiras, como lanchas de pesca, caeron en desuso na década de 1920, pero seguíronse mantendo en competicións deportivas. Cando vamos a atracar ou algo así, chapamos. Chapar? Si son paladas moi cortas. Despois tamén, cando hai moito temporal, utilizamos, hai que meter unha folca, que vai aí na proa, así, enganchámolas cuns tornillos. Que é unha peza? Sí, para que non entre o mar adentro, rebota e vai para fora. Se non entraría moito mar, é así afunda a embarcación. Mira, ti onde te colocas? Eu vou de 4. De 4? De 4, sí. E ti podes ir de 5, detrás. E crees que terei ido? Sí, ó. Sí, saberei remar? Sí, é fácil. Pois vámonos. Vamos. Esmeralda, canto tempo levades xuntas? Pois levamos máis ou menos 13 anos desde o colexio. 13 anos? Sí. E que campeonatos gañastes? Bueno, o último que ganamos, o máis importante, foi a regata da Concha, que foi en Traíña, pero con rapazas de outros clubs, de Chapela e de Meira. E, bueno, temos uns 5 títulos en batel, que é un barco de 4 personas, e na trainerilla temos 2 medallas tamén. Que tal o fixen? Bueno, bastante ben, pero hai moito que Para traballar. ser a primeira vez, ainda non está mal, ou que? Vale, está ben, home, está ben. Estou pensando en unha cousa. E logo non haberá algún deporte galego do que presumir? As loitas e a billarda eran en orixe xogos populares. Hoxe moitos non as coñecen, pero xente como a Severino traballa para que non se perdan e para leválos á categoría de deporte. Ai do día que organicemos unhas olimpiadas. Entón a loita tradicional galega ten expresións propias. Sí, a loita tradicional galega, pois como parte da cultura galega que é, pois ten as súas propias expresións. Aquí temos agora 2 homes bravos aquí loitando, pero é un deporte só de homes? No, que va. Ni moitísimo menos. En todas as referencias escritas que hai, mencionan as mulleres como unha parte importantísima ou esencial, diríamos, da loita galega. Chámase de alguna maneira o sitio onde se loita? Non había un nombre propio desa zona, pero si era un círculo máis ou menos de uns 4 metros de diámetro. Na zona do mar, pois, solían marcalo na area con un remo. Na zona do interior, pois, facían moito con monllos de palla postos hacia o exterior.
como é o círculo donde se loita pola vida, tradicionalmente onde se loitaba pola vida por gañar un terreo, por expulsar o contrario fora dele e tal, pois recibe o nome de círculo vivo. Severino, que nome reciben as mañas ou técnicas deste deporte? Pois mira, esta, por exemplo, que acaban de facer agora, é rolo ao chan. Depois hai, por exemplo, cambadela externa. A cambadela, se entráramos pola parte interior, é cambadela interna. Despois temos técnicas de cadril, pois eso, como é a boga, por exemplo. Temos trave ás costas, que a mesma frase o di, que é trabarlle as pernas por detrás, o sea, polas costas do contrario. Aí a temos, trave de nocello, pois que sería tamén, aí, trabarlle o nocello ao contrario. Aí temos o chuzo. O chuzo? O chuzo. Despois temos, pois, o feixe, acabamos de ver. Logo, a preta de cotelo. A preta de cotelo, outra das técnicas é unha posiblemente das máis tradicionais, e ten algo que non ten en ninguna outra loita que non sepamos existe, que se utiliza o cotelo precisamente para provocar dor nos paralumbares e con eso provocar a caída de costas. Xa aprendemos o que é a loita tradicional galega e imos despedirnos con estes loitadores tan simpáticos e agarimosos. A cachiza, que agora levase moito de... Sabes como é a cachiza? O cacharriño, o escondite, bolas, as canicas, saltar a burra. A liga. O aro. Sí, os birros. A chave. A petanca, a chave. O virilé. O virilé. A corda. O escondite. A rá. O do pateiro. A estornela. O tirapedras. O truco. A petanca. Chapas. E a saltar a corda. Con dor de costas, cadrís e nocellos, fun ata Ribadeo buscar un deporte ben tradicional e cunha chea de nomes. Cuidado esa. Ei, de quen é este trebello? É meu. Pero que é isto? Unha billarda. Unha billarda. Non, nunca vi unha billarda. Explícame, isto que como se chama? Billarda. Isto é a billarda. A nivel extensivo facemos así, depois o un pouco o nome do deporte, en todos os sitios casi leva o nome do Pouciño. E iso? O palán. O palán. Extensivamente tamén o nome mayoritario que se utiliza na Galiza, e após tamén a cada xugador chamamos palanador ou palanador. Ou como se xoga a billarda? Bueno, é moi sencillo, simplemente a billarda, o que é a billarda en sí, posla no suelo, entonces con o palán dalle nun extremo procurando levantarla o máis recta posible, e unha vez que está no aire, pues zas, un gueirazo que va hasta intentar, xa digo, meterla dentro na portería que é varal. É unha portería, decimos que é tipo rugby, porque son dúas varas postas en vertical. Nos utilizamos a porterías normalmente que hai en pistas, poñemos unhas tensións e facemos que, bueno, o tiro tanto pode ir como por abaixo, como por arriba, incluso por encima do varal, sempre que vai no medio das dúas varas, claro. O que consiga meterle menos golpes, normalmente xogase por parexas, o que le meta menos golpes, pois é o que gana a partida. Carreira se chama neste caso. E cando entra directo, dende un só tiro, entonces é cando chamamos o varado. O varado. Que é moi raro de facer, vaya. O longo da billarda ten que estar entre 18 e 25. Mínimo 18 e máximo 25. E despois o gordo tamén. O máximo son 3 centímetros, o mínimo 2. Que nome recibe a billarda? Podemos falar de o máis cercano que Cachiza, por exemplo, que se fixe un aberto hai pouquiño en Moaña, que se chaman por esa zona, a Pincha, que se chaman por todo o sur da provincia de Pontevedra, e máis, bueno, Estornela, que tamén non é moi maído en Compostela. A palabra billarda ven probablemente do francés billard, derivado de bille, pau. Outro nome que recibe en galego este xogo é o de estornela, nome que está relacionado co da ave chamada estorniño, quizáis porque o movimento da estornela ou billarda lembra o movimento das ás deste paxaro. Tamén se chama estornela o enredo infantil que consiste nun pau cunhas aspas que xiran cando se poñen contra o vento. E fora de Galicia que nome recibe a billarda? En Asturias chaman o lirio. Lirio? En España, en Castilla, tamén hai varios sitios que se xoga a billarda. Decía Daniel, en Italia chaman Lipa, despois tamén en Croacia, en Eslovenia ten un nome moi curioso para nós, que é moi asumible, que é Pandolo. Pandolo. Depois temos contacto tamén cos irmáns cubanos, que chaman Quimbumbia. Que nomes teñen os equipos? É obrigatorio falar do primeiro equipo que se formou, depois de que foron todos, que son os Petapouco, que se formaron aquí na conferencia primaria, na conferencia da Mariña de Lugo. E depois, por seguir tamén
unha escisión dos petapoucos foron os víteres, que os víteres é unha cuncha que hai nunha das praias, en praias de aquí de Barreiros. Podo pensar na Conferencia Sur, pa que te pinchas? Pa que te pinchas? Un pouco é referencia tamén aos... A pincha. A pincha. Lideiras, que é unha palabra moi de Mos, que penso que non ten en referencia noutros lados, que é xente funada cun objetivo que non ten ninguna funcionalidade, é dicir, o case por algo. Bueno, entón a mí xa que te vexo tan emocionado e con tanta calidad, que lle botes unha partida aquí aos internacionais. Non será moito. A ver, Eder, unha carreira aquí contra este home. Bueno, preparados que aí vou, Unha dole, tele catole, quile quilete, pan de molete, estando a raíña no seu gabinete, dixo o rei, imos a misa, dixo a raíña, non teño camisa, dixo o rei, eu teño dúas, dixo a raíña, préstame unha, dixo o rei, non teño ningunha. Buf, de tanto falar de chaves, billardas e deportes en xeral, deume pensar que vou practicar o meu deporte favorito. Xa viron? Fagan deporte que é moi san. Vémonos a semana que ven con máis palabras e máis ganas de traballar. Imos a misa, dixo a raíña, non teño camisa, dixo o rei, eu teño dúas, dixo a raíña, préstame unha. Gusta o consello, pero unha sola, Chavales! Todas as seleccións. Vaya, xusto ahora que estábamos para acabar. Pero Severino, e xente así...